Apenas un mes despois de constituírse a nova directiva, a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro da Pobra organiza o seu primeiro evento. Trátase dunha andaina que se celebrará este sábado a partir das 10:30 da mañá con saída dende a Praza Segundo Durán. Polo momento xa superan sobradamente os 300 inscritos e agardan chegar aos 400. A andaina é unha actividade que empezamos a organizar ca directiva anterior. Temos colaborado con nos Senderismo Camiñadas do Barbanza, que xa habíamos entrado en contacto con eles no ano 2019 e agora, bueno, que iniciamos unha nova etapa, pois decidimos comezar ca andaina. Estamos moi contentos ca resposta da xente, porque hai inscritos máis de 350 persoas e aínda estades a tempo para inscribiros. Hai xente de toda a Barbanza escrita e incluso da Coruña e da provincia de Pontevedra, que sepamos. Ademais, o éxito de participación destaca a implicación da cidadanía coa compra de merchandising, así como a colaboración de numerosos colectivos e empresas que aportan o seu grande area para a organización da proba. En todo momento están colaborando con nós, desde deportes, culturas, servicios sociais e mesmo, bueno, o que é a alcaldía. Despois temos a Senderismo Camiñadas do Barbanza, que nos axuda a organizar. Ademais temos a Rubén López, que nos vai a vir a amenizar a estancia na praza mentres non empeza a andaina, e tamén clases de batucada, Marcos Outeiral, que van a vir tamén a tocar durante o tempo antes de comezar ca andaina. Hai persoas que tamén decidiron doar produtos para repartir ao final da andaina, Combustibles Puebla SL donounos a fruta que se vai a repartir ao final da andaina. Aqueles que se animen a última hora teñen ocasión de inscribirse o mesmo día antes do inicio da proba. O percorrido contempla dúas distancias, unha de 3,5 km e outra de 8 para os máis experimentados.